Todos estes deportistas pechaban hoxe o curso en Taboada. Descansan das clases de taekwondo e marchan de vacacións do mellor xeito que se pode, con moitas medallas colgadas do pescozo e coa mellor delas, a satisfacción de todo o aprendido e as amizades e experiencias que pronto se reanudarán, porque parece que a disciplina ten futuro neste municipio. Estamos en Taboada outra vez, que últimamente danos moitas noticias relacionadas co taekwondo. Eso quere decir que isto vai en progresión importante. Estamos en ello. Sí, a verdade que foi un éxito o último campeonato que fomos, que foi o torneo Cidade de Ourense. Aquí para Taboada trouxemos 10 medallas. A verdade é que foi un éxito casi rotundo, porque me parece que só houve 2 ou 3 pequenos de aquí de Taboada que non conseguiron que subir o podium. Moitos deles o motivo foi que cruzáronse co compañeiros ou ben de Neca de Monforte ou ben de aquí de Taboada, e claro, só podía pasar un dos dous a seguinte ronda. Bueno, ese foi o motivo. De todas formas, un resultado, vamos, espectacular. Estamos moi contentos. Cantos rapaces están practicando taekwondo aquí en Taboada? Pois agora, bueno, aquí están hoxe prácticamente todos. Me parece que só faltan 2, o sea que somos uns 24 ahora mesmo practicando taekwondo, que eu levo aquí 2 anos. Bueno, o máis destacado dos éxitos conseguidos ata o de agora foi o subcampeonato de España conseguido por Daniel Areán. Pero sei, estou convencido que aquí hai moitos rapaces que teñen unha proxección brutal e que non será Daniel o único que vai conseguir medalla nacional. Se seguimos traballando deste xeito, a corporación, o Concello, se involucra e nos botan a mao, máis que nada para dotarnos de... Pois ahora estamos intentando conseguir un tapiz especial para adestrar, para que podan adestrar descalzos, porque o suelo de madera está ben, pero claro, a veces no inverno é moi frío e se entrenan os rapaces con calcetís resbalan, entón estamos tentando, pois eso, ir pasiño a paso, ahora será o tapiz, máis adiante xa veremos se podemos empezar a practicar a modalidade de combate e aí xa teríamos que conseguir unhos petos, unhos cascos, pero vamos pouco a pouco, levamos 2 anos, os cinturones ainda son baixiños, pero desde logo os mimbres témolos para facer unha boa cesta no futuro. Para nós é, desde logo, un orgullo moi grande de que en tan pouco tempo se conseguiran un campeonato con tanta índole, tanta importancia, se conseguiran nada máis que 10 medallas. Seguro que se hubieran conseguido máis, pero xa explicou o profesor de que, bueno, non pudo ser porque competiron entre eles. Dende logo o Concello seguirá apoiando estas actividades para que efectivamente Taboada sea conocido non só polo caldo de osos, sino por algo máis que implica o deporte. Paula. A ver, contame que significa para ti o taekwondo? Pois é unha experiencia moi boa e nada, estar cos meus compañeiros e facer o mellor posible. Ese cinturón que levas é o laranxa? Sí. Que significa ese cinturón xa? Pois que, bueno, vas pasando ao largo do teu período de taekwondo uns anos e danche cinturóns. Gañaches algunha medalla? Sí. Polo que vexo. Sí, plata. En donde, neste campeonato? Sí, en Ourense. Foi fácil? Bueno, non. A verdade é que non. Nada é fácil. Non. Pero todo é posible. Ti como te chamas? María. Contanos como foi para ti o campeonato. É algo difícil, pero ben. De que é esta medalla? Bronce. Bueno, e contanos que significa para ti a práctica do taekwondo. Pois un deporte moi bonito e que gústame estar cos meus compañeiros e tirar patadas. Pois é un deporte moi divertido que tamén sirve para defenderte. Canto tempo levas ti? 2 anos? Más... 2 e medio. E a medalla? Prata. Sí. Foi fácil conseguila? Non, pero foi moi divertido
e loitar cos meus compañeiros nos pulses. Bastante difícil conseguila, Por qué? porque tuve que loitar con moitos nenos, pero gustoume, porque foi como compañeiros, casi todos. Era parecido a practicalo aquí ou notabas unha diferencia ao estar con xente distinta, descoñecida, con outros deportistas? Notaba algunha diferencia. En que? En que algúnos non eran meus compañeros, daba algo de vergonza salir con eles. Pero ahora xa che pasa a vergonza, non? Sí, Que cousas novas aprendiches co taekwondo? que é un deporte moi bonito e sirve para facer amistades e moitas cousas. Por que decidiches apuntarte a taekwondo? Pois principalmente porque moitos dos meus amigos se apuntaron e porque quería aprender a defenderme coas artes marciais. E crees que che sirve para defenderte? Sí, aínda estou empezando no taekwondo co cinturón laranxa, pero se chegamos a un cinturón alto podemos defendernos moi ben.